A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza recolle firmas para denunciar a situación do servizo de cirurxía do Hospital Clínico. A día de hoxe só dispoñen dun cirurxía, cando lle corresponden un total de 4. Os representantes da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza rexistraron no día de hoxe no Hospital Clínico da comarca unha recollida de firmas para reivindicar e reclamar unha mellora da situación do servizo de cirurxía. Ao longo de toda a mañá estiveron presentes alí varios membros na mesa para levar a cabo a recollida. Unha vez máis, a Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza estamos reclamando melloras na sanidade. Desta vez tócalle o tema da cirurxía. En estes momentos se está atendendo no hospital, aquí no Barbanza, só un ciruxano, cando debería haber polo menos 4. Eso está creando un malestar nos pacientes porque se acumulan as listas de espera, o servicio non é máis axeitado e a calidade de vida da xente está mermando moito. Durante toda a mañá a recollida de sinaturas tivo unha gran acollida, xa que numerosas persoas vense afectadas por este problema. Na seguinte asamblea será estudada a próxima medida para levar a cabo. A acollida está sendo moi boa, xa empezamos ás 9 da mañá, en estes momentos levamos máis de 200 firmas reclamando a mellora do servicio. De momento vamos a estudiar na seguinte asamblea cal será a medida a seguir para seguir reclamando esta mellora. Non foi a única reivindicación que se levou a cabo en defensa da sanidade pública, xa que o Centro de Saúde de Ribeira tamén foi escenario doutra manifestación. O Centro de Atención Primaria de Ribeira tamén vai haber unha reclamación de melloras. Estánse acumulando todos os problemas desde a atención primaria á atención hospitalaria, vemos que está mermando cada día máis toda a atención sanitaria hacia a xente que o necesita. Claro. Tanto a mellora dos profesionales que están neste momento exercendo o seu traballo, como melloras de todo aspecto, vamos. Hai que ter en conta que onde empeza as medidas da xente é na atención primaria, é un punto concreto da atención. Desde a plataforma reclaman unha mellora das condicións de traballo e nos contratos dos profesionais para poder completar as 4 prazas do servizo de cirurxía que lle corresponden ao Hospital Clínico do Barbanza.